A degustación popular de arroz e empanada puxo o broche final ás terceiras xornadas de exaltación do Berberecho de Noia. A carpa instalada na Alameda abriu as súas portas a 1 da tarde, cando xa se acumulaban longas colas para degustar o prezado bivalvo nas súas dúas preparacións. O primeiro arroz con berberecho xa listo, estamos servindo nel, temos un segundo en marcha e outro máis pequenos alá atrás, por lo tanto temos todo en marcha, todo ok. De forma tradicional, son empanadas a de millo de forma tradicional, feita aquí en Noia ademais, as empanadas son feitas aquí en Noia, de forma tradicional, tanto de millo como de trigo. Ningunha das dúas defraudou os asistentes. A min é que me gusta especialmente a empanada de millo, pero reconozo que o arroz está excelentemente preparado. Porque está riquísimo. Os berberechos de aquí, vamos, o melloriño do mundo, eh? A mí, aparte de que ya me gusta la empanada, mira. Aparte de que me encanta la empanada, está de miedo, está de miedo. Bueno, divino, como o berberecho de Noia, como vai estar o noso produto. En total, repartíronse 4.000 racións a €1 cada unha. O fin da recadación é solidario, posto que se destinará ás asembleas locais da Cruz Vermella e de Cáritas Noia. Pensemos que se van a repartir cerca de 4.000 racións e aproximadamente a un euro de donación, pois aproximadamente serán 4.000 euros, 2.000 euros para cada entidade que nos virán de aquí a final de ano de perlas para os novos proxectos que temos preparados. O bo tempo que acompañou durante toda a xornada, así como a animación musical a cargo do grupo folclórico Cherumía, fixo que os asistentes alongaran a sobremesa nunha tarde festiva.